Estes días en Barreiros hai que abrir menos a billa. Hai restricións no consumo de auga. Moi difícil de controlar, porque o consumo va a ser o mismo. A xente va ao servicio, se ten que lavar a louza igual. O problema está na potabilizadora. Houve unha avaría e os niveis dos depósitos están moi baixos. Está funcionando ahora con normalidade, o que pasa é que é verdade que se alcanzou un nivel baixo nos depósitos, por eso insistimos en que, se reduza o consumo ao máximo para intentar que non chegue a haber desabastecemento en ningún momento. Na casa, cada un ten os seus trucos. Pois mira, en vez de ducharse 2 veces, unha vez. Xa está. Reducir el número de veces de poner el lavavajillas, reducir el número de lavadoras, o sea, no ponerlas por poner. Cada verán hai restricións no consumo polo aumento da poboación. Pasan de 3.000 a 22.000 habitantes. Estou no camping de Benquerencia e procuro ser máis responsable posible. A avaría resólvese, pero aínda así, desde o Concello insisten no uso responsable da auga. O campo non rego. Nada de regar, nin encher piscinas e tamén desapareceron as duchas das praias.